Bueno, teño aquí un modelo de gaita baseado nos modelos de que se facían os nenos en Sabugueiro e en Cana, pero esta está feita en buxo e está en mi bemol. Entón vou vos tocar unha cousa con ela para que escoitedes que son ten, porque é un son moi particular, parece ser un pouquiño as Northumbrian, veredes.